O Chantada B goza do seu bo momento como líder, pero o míster quere ser moi prudente neste senso. Veñen dunha vitoria folgada en Castroverde cun 0-3, pero as cousas non foron tan doadas sobre o terreo. Efectivamente, estamos de líderes e estamos disfrutando, pero tampouco non o tomamos moi en serio porque estamos comezando e sí que nos dá satisfacción e sí que nos dá orgullo para seguir nesta liña, seguir traballando e seguir mellorando, non? Con respecto ao último partido, pois a pesar de que foi un 0-3 fora da casa e que non é fácil marcar tantos gols fora da casa, pois o partido non foi tan fácil como reflexou o marcador, non? A primeira parte sabíamos que nos iban xogar directo todo o partido, que na superficie pois de herba natural nos costa sempre un pouquiño máis, e entón pois a primeira parte foi igualada. As mellores ocasións foron nosas, que tuvemos dúas moi claras, unha de Dieguito e outra de Tara, e ao final pois casi antes de chegar ao descanso, pois foi Xende o que aproveitou un rechazo dun córner e nos puxo 0-1, o que nos deu moita tranquilidade para afrontar a segunda parte, non? Nese segundo tempo, o filial da SD saiu sabendo que o rival ia sair forte a tentar o empate. Aguantamos ben as acometidas deles ao principio e despois sabíamos que iban a baixar físicamente e entón pois aproveitamos esos últimos 20-25 minutos para cerrar o partido, non? Cerrámoslo, pois tuvemos varias ocasións, 3-4, incluso un gol anulado, que do meu punto de vista era legal, pero bueno, non teño nada que obxectar, competimos ben e nos viñamos cos 3 puntos, non? Bueno, agora mesmo os adestramentos e os obxectivos siguen sendo os mesmos. Efectivamente, nós temos moi claro que o primeiro obxectivo é adestrar ben o martes, segundo obxectivo é adestrar ben o xoves, terceiro obxectivo preparar ben o partido o venres e cuarto obxectivo competir o día de partido, non? Entón é a liña que seguimos semanalmente e así seguiremos ata o final. A vindeira xornada reciben o Lucense ás 4:30 da tarde no Sangoñedo. É un equipo que a priori pois este ano ten equipo para estar entre os 7 e 8 millores da categoría, non empezaron moi ben, pero xa levan 2 partidos seguidos ganando e seguro que veñen aquí a seguir con esa racha, e é un rival bastante perigoso, non? Ten arriba xente que ten bastante calidad, xente rápida e vamos ter que estar moi concentrados para sacar este partido adiante.